Falamos de fútbol na mañá dos luns en Radio Culleredo, de fútbol do que se escribe con letras capitais, porque imos falar do Deportivo da Coruña, do Real Madrid, da selección española e, sobre todo, máis que de competicións que xa están rematadas, de nomes, de planificación, de como pode ser a pretempada de os nosos dous equipos os que seguimos aquí cada luns, porque rematou unha campaña, pero hai que ir xa, os plazos apremian, pois preparando a tempada 2025-2026. E o facemos sempre con a sabiduría de Fernando Blanco, o presidente de honra da Escola Galega de Adestradores, que dirixiu durante moitos anos e que, como sempre, pois nos regala toda a súa sabiduría futbolística, e que ademais supoño que onte sería un seguidor máis nesa Nations League na que desafortunadamente España pois acabou perdendo na final nos penaltis fronte a Portugal. Fernando, que tal? Moi bons días. Hola, bo día. Un pouquiño disgustados con ese penalti que fallou Morata ao final, non? Sí, a verdade é que, bueno, estaba moi forte España, todo o mundo tiña moita confianza en eles, eu tamén, claro, pero xa sabemos como é isto do fútbol, todo o mundo daba como favorito, que ten un tremendo equipazo, pero ao final non foron capaces de aguantar o marcador favorable, porque foron sempre por diante, e sin embargo conseguiu que lle empatara Portugal, e despois da prórroga, pois, bueno, a decisión dos penaltis, que, como ti ben decías, eles marcaron todos, e España, pois, tuvo a mala sorte de fallar Morata, que quizá, pues bueno, entrou demasiado frío o partido, porque non sei se entrou faltando 10 minutos. Sí, sí. Eso foi o que perxudicou a España, independentemente tamén do marcaje de Lamine Yamal. Para min, penso que tamén un erro por parte de La Fuente, no sentido de que un momento que quitou a Lamine, quitou a Pedri, quitou unha serie de xogadores que penso que tiñan que estar no campo, a non ser que estén lesionados, lógicamente, como pasou un pouco con Ronaldo, que tiña como un tirón e se retirou do campo, pero se non, eses xogadores, xogándote o que te está xogando nunha final, teñen que estar aí os 120 minutos, toda a prórroga, penaltis, e hasta que non se aguanten de pé, porque ahora xa teñen tempo para coller vacacións, o sea que non vin eu ese motivo para retiralos do campo xogándote o que te estás xogando, non? A clave do partido, entón, non sei se serán os cambios ou onde haberías ti, porque a España se lleveu con potencial, pero sí é certo que, como a mí polo menos me pareció en estes dous partidos da competición, como máis a mercede do rival que en outras ocasións. Eu esperaba unha España con máis iniciativa. Sí, estamos acostumados a ver unha España que é dominante, que che fai daño a través do balón, e, sin embargo, pues bueno, sí que tiña un rival enfrente tamén, que hai que ter en conta tamén a quen desenfrente, non? Era un rival, así como contra Francia, pois estuvo moi ben, pois bueno, onte estuvo un pouco máis espeso, a pesar de que Portugal ten un gran equipo, si ves os xogadores un por un, como marcaje que lle fixeron a Lamine, o sea, a verdade é que se ve un pouco maniatado, non? E despois, pues bueno, ten a suerte esa dos campeóns, que Cristiano Ronaldo todavía sigue marcando con 40 anos, e iso, pues bueno, de todas formas, tives o equipo de Portugal, e bueno, son palabras maiores, confeccionou unha boa plantilla, non? Dirixidos todos por un Vitiña aí no medio do campo, que é un gran xogador, e logo, pues bueno, con xente importante, como digo, e Ronaldo hasta o tempo que aguantou, pero foi unha mágoa que despois de ter o marcador favorable, pues bueno, que se deixase empatar, ou se deixase ou marcase Cristiano Ronaldo 2-2, eso pois xa estaban un pouco máis nerviosos, e como digo, empezou o baile de cambios, quizá para telos a todos un pouco máis contentos. Quitou a Pedri, quitou a Lamine, como digo, quitou a Nico Williams, entón, bueno, eso
ao final o equipo xa estaba un pouco desasustado bueno, o basou todo nos penaltis, iba moi ben, pero hasta que chegou o fatídico de Morata que lle parou por porteiro. E falabas que Portugal e así ten un equipazo, pero é que ten un adestrador sensacional. Sí, bueno, todo vai unido, conseguiu facer unha gran selección e ademais se ve que no pouco tempo que leva que está o equipo con ele. Eu vendo ayer os abrazos de Ronaldo e os besos hacia o adestrador me sorprendeu que en tan pouco tempo conseguira unir ese equipo que hasta ahora, pues bueno, andaba dando tumbos penso que conseguiu unha boa selección e que o equipo está con él, pero tamén é verdade que gracias a ese entrenador que han fichado, que un futuro non dudo que poida estar en España cando se vaya o adestrador Luis de la Fuente, porque é un adestrador que me gusta, toda a experiencia que ten e con outras seleccións ten un bagaje xa tremendo, non descartaría que no futuro estuvera con España. Todo apunta, pero precisamente ahora que o dis, evidentemente, tal como somos aquí en España, ahora vai haber moitas voces que me sorprende que ata agora non as houbera dende onte, e me parece lógico que non as haxa, pero o habitual é que sí, voces en contra do adestrador. A mí Luis de la Fuente me está gustando, malia que onte non se gañara pues a competición, a mí me gusta Luis de la Fuente. Ti crees que debe seguir como adestrador? De feito, bueno, contrato ten. Sí, eu penso que vai a continuar, porque a Xunta, digamos, o presidente Rafa Luzán están con él, non cabe dúda que fixo unha gran campaña, unhas temporadas fenomenales, ganando, todo o mundo ahora, tanto Francia como o mismo adestrador de Portugal o dan como favorito a España. Está claro que non vai a gañar sempre, non é o Brasil dos 70, ¿no? Pero que é un equipo que vai a máis, que ten xente moi xoven, moi boa, con moita calidade. Penso que polo menos o contrato, non sei se ten 2 ou 3 anos, ou normalmente a veces, si depende de como faga no Mundial, pois que casi seguro que lle van deixar cumprir o contrato hasta o Mundial, seguro. E que posibilidades ten España no Mundial? Fai falta facer algunha rectificación? Escoitaba eu en unha canle de televisión especializada en fútbol hai pouquiño, hai uns días, que preguntaban, comparaban a selección campeona do mundo con esta e decían que esta tiña potencial que polo de agora non lle chegaba, non, ao nivel da outra. Crees que España está entre as favoritas para gañar o Mundial? Que se non me equivoco, é o ano que ven. Si non o digo mal, eu penso que sí. España, vamos, a dar todo o mundo como favorita, ¿no? O sea, España ten un gran equipo, como digo, se está incorporando xente nova, pero con gran talento. Quizáis para min ahora lle falte un dianteiro centro, ¿no? Morata ayer, despois do partido, nunhas declaracións, falaba de que, vamos, lle preguntaba se podía ser o seu último partido, non ten moita confianza xa Luis de la Fuente en él, probable que ayer se deu 10 minutos, pero bueno, hai que ter en conta que é un dos máximos goleadores da historia de España, despois de Villa e Raúl, e grandes goleadores. Aparece Morata aí no cuarto puesto, me parece, pero claro, para todos se pasan o tempo os anos, e así como está resurcindo Lamine Yamal, que todo o mundo está pendiente dele, do tema de si pode optar este ano o Balón de Ouro, pero hai outros, lóxicamente, que tamén van a menos, pero penso que a selección española ten un gran futuro, é unha das máis temidas ahora no mercado europeo, e incluso, como te dicías, no Mundial, ¿no? Pero é unha das favoritas seguro.
Bueno, precisamente decía, está en futuro a selección sub-23, está estes días, digo ben, é a sub-23, non é a sub-21, porque eu me lío, é a sub-23 a que comeza o europeo. Sub-21. É a sub-21. Sub-21. Eu me fago un lío. Na que está Jeremai, pero na que xa non está, porque se acaba de lesionar. A de Jeremai é sub-21. Ahora, penso que sub-23 me parece que esa categoría retiraron, o que sí facía, me parece que deixan incorporada a dous que falaban de Fermín e outro xogador que podían compaginar, pero creo que a da sub-23 se retiraron esa selección, ahora é sub-19 e sub-21, cambiaron un pouco as edades. Bueno, Entonces, eu tiña ese lío. La que se retirou lesionado Jeremai é a sub-21, sí. Sí, decías, pues que ese é o futuro da Roja, a Rojita, ¿no? E precisamente eu falaba da lesión de Jeremai, que nas últimas horas pois fixo saltar as alarmas, non coallou un partido moi bo, pois o extremo do Depor o pasado venres, nese partido amigable frente a Ucraína, que rematou perdendo España, pero o bo comenzaba ahora, o que pasa que Jeremai non vai estar. Parece ser, segundo os servizos médicos do Deportivo, despois de falar cos da Española, que é un golpe nun xeonllo, pero que non vai ser importante. Bueno, eso din, podía incluso continuar para o europeo tratando de salir, pero claro, o adestrador Santidenia non quere complicacións, quedarse sin un xogador tan importante, entonces ante a dúbida, o que fan é chamar a un repuesto que xa teñen da lista, que xa estuvera na convocatoria, e por eso prescindiron del, pero bueno, parece que a cousa non é moi importante, igual recibe un golpe contra Ucrania, igual uns días de descanso e xa estará para xogar, hai que ver e saber todavía en que equipo, se se vai incorporar a pretemporada con o Depor ou van a fichar antes, porque aquí non fala nadie de se aparece un equipo e paga a cláusula. A mí, desde logo, a cláusula de restricción que ten me parece moi alta, feito, bueno, ya puxeron para que lóxicamente non o leven, pero bueno, falaron do como, falaron de varios equipos, pero ao final, polo que vexo, nadie deposita digamos, a cláusula e sigue aí. Eu conto de que o día 7 do mes que ven, que creo que cando empezar a temporada o Depor, que este outra vez aí en Abegondo. Todo o que se diga o leva ao vento. As palabras, aínda que quedan escritas na prensa e gravadas nos medios audiovisuais, pero o que diga o xogador despois, bueno, normalmente moitas veces é para a galería, pero é certo que a semana pasada o Canario pois falaba de yo en este momento que quero é seguir no Depor, no? E axudar ao Depor, máis correctamente decía, quero axudar ao Depor a ascender. Como analizas ti eso de cara á galería, que realmente se non ven unha oferta é patante que o rapaz vai facer por quedarse, como ves? Home, eu vexo un pouco de cara á galería, máis que nada porque xa o temos visto en outros xogadores, ¿no? Que está xogando os últimos partidos e saben que te vas, pois bueno, che pode pitar a grada, che chaman pesetero, che chaman de todo, entonces se ti dis que queres axudar a ascender o equipo, que te queres quedar, pois penso que eso é un pouco de cara a galería para que a xente te aplaude, te teña cariño e non pense no que podes deixar na caixa, ¿no? Porque eso aficionado, a fin de contas, importa moi pouco, pero eu me poño na pel del ou incluso ti che dice que ven un equipo e que se vai a triplicar o sueldo e que se deixa resolto o teu futuro e o da familia, pois lóxicamente, por moito que queiras o Deportivo e hayas vido pa aquí sendo infantil, pois bueno, penso que ao final es que ir normalmente a donde máis che pagan, porque é unha carreira moi corta, pero sempre que, claro, tamén que sexa un equipo competente, porque falan de que o Como non participa en ninguna competición europea, non xoga Champions. Entonces, bueno, están valorando esas cousas, ¿no? De que a ver a que equipo pode ir, pero claro, que sea un dos grandes. Desde logo ten un futuro. Falaban outro día o mesmo Santidenia, que decía que en pouco verían que absoluta, pero claro, é difícil de que estando no Deportivo
incluso che chamen pa selección, porque a proba tes ahora mismo que xa na sub-21 é unha cousa rara. Dianteiro é o único que vai a sub-21 dun equipo de segunda. Depois sí que está o porteiro do Cartagena e un defensa do Almería, pero de unha lista de 25 solamente van 3 de segunda. Entón, se el quere aspirar a algo máis, é difícil que desde o Deportivo que che chamen, non? E máis, vendo como foi o Deportivo este ano, porque se me dice, bueno, pois estou aí para meterse no playoff, vai de primeiro, pero donde está o Depor a mitad de tabla que che chamen a sub-21, pois xa ten o seu mérito. Pois o certo é que as próximas semanas a atención do deportivismo estará aí. Se fala tamén de Lucas Nubi, que é un xogador belga que podría fichar nas próximas horas como defensa, e a mí me chama moito a atención que se puxera no mercado a Pablo Vázquez. Se lle ofreceu marchar. Sorprende moito despois de haber xogado toda a liga, bato os récords de todos os partidos, sorprende un pouco que o equipo queira renovar a pareja de central, se queda con Barcia, pero bueno, que os Pablos e Jaime que queden fora, a verdad que igual é que ten aí no mercado pois xogadores xa palabraos, que non me cabe dúbida que pode ser eso, e que sean moi superiores ao que hai, pero a verdad que é sorprendente. Ahora, si son do nivel de, como ti decías, de Novil, dese xogador do estándar de Lieja, a verdade é que, bueno, para min non sei se dará o nivel, non sei se é por Deportivo e por Fabril, un rapaz de 20 anos que esta última temporada solo xogou 2 partidos porque estuvo apartado do equipo porque non quiso renovar. Igual ten un gran futuro, pero eu desde logo non o vexo ahora para sustituir sin conocelo moito, digo polo tema do currículo, para que veña aquí ao Depor a sustituir a Pablo Vázquez ou a Pablo Vázquez. Sí, por eso decía, porque a mí me sorprende moito que a Vázquez, que foi o mellor, sen dúbida, na defensa nos últimos anos no Deportivo, e que o teñen alguén mellor, pero porque non o presentan xa, o que se están equivocando outra vez. Veremos en que queda o conto. E non sei que te parecen a todas as noticias que hai en torno ao Real Madrid, as fichaxes, confirmada ata de agora. Onte Juan Carlos Rivero, de Televisión Española, decía Hausen, eu leí Huisen, leí Husen, leí de todo. O novo defensa central da selección española, o hispano-holandés, que xa é xogador do Real Madrid, e logo está, pois, neste caso, tamén, pois, Alexander Arnold, que xa está confirmado. Se fala de Álvaro Carreras, se fala tamén de Mastantono, pero non están aínda confirmados. Crees que no Mundial de aquí ao Mundialito de Clubs, que, se non o digo mal, comeza xa este fin de semana, podería xa ter todas as fichaxes feitas o Madrid? Penso que todas non, porque, bueno, como hai o tema do mundialito, pois lle trastoca un pouco. A parte do cambio do adestrador, pois, bueno, Modric pideu para xogar aí. Lucas vai a xogar. Seguramente xa ningún dos dous vai a continuar no Madrid. Carreras, que falan de que xa depositaran a cláusula que vai xogar no Madrid, non sei se era de 55 millóns de euros, parece que vai a xogar co seu equipo mundialito, xa hai un pouco de rebumbio aí, de revolta, ¿no? Entonces, penso que non pode cerralo hasta que veña do mundialito. O Florentino ten acostumbrado sempre a ter algo na recámara, e cando volvan do mundialito, pois será cando se asente un pouco e sepa Xabi Alonso con quen pode contar ou con quen non. Están facendo a plantilla un pouco tamén a seu gusto, de Florentino, está en eses fichajes que ti vendís, pero sempre me imagino que terá algún guardado aí na recámara, porque o Madrid sempre ficha aos mellores, pero que sí que eso de que ahora este xogue cun equipo, outro xogue co outro, e que incluso che pertenezcan que este xogando cun equipo, outro que xoga contigo e que non vai a continuar, pois, bueno, a verdade é que parece como unha cousa menor, como que se falas a xogar un trofeo de pretemporada, ¿no? Non me gusta nada este mundialito, en ese sentido, hai que darlle máis seriedade.
E falábamos de que unha das fichaxes xa confirmada en dai tempo e que vai estar xa o mando do equipo no novo torneo é o adestador Xabi Alonso. Que aportará tácticamente? Como analizas tú que pode ser o xogo do Madrid? O que esperas ti deste novo Madrid? Diferencias con Ancelotti? Vai haber continuidade? A mí me parece que o xogo será distinto. Que Madrid nos podemos atopar con Xavi? Home, eu penso que Xavi, para min, desde logo, os equipos que observei, é un adestrador que é máis vertical, ¿no? Quizáis con o tema de Madrid con Ancelotti máis de reposo, de toque, de fútbol combinativo, e sin embargo Xavi traballa as dúas vertientes, no sentido de que, ou os dous modelos, por decirlo dunha forma futbolísticamente, de cando hai que tocar ou pausa ou ven que levas o marcador favorable, pois o sabe facer, o traballa, e sin embargo, pois bueno, é máis tamén de máis xogo directo e segundas xogadas, e logo a partir de aí é cando organiza o equipo. E logo todas as variantes que pode ter, pero que igual no Madrid lle costa máis de aplicar, porque o Madrid é afición, e 90.000 espectadores, igual que un xogo máis espectacular e gañar sempre, porque fichan ao mellor, pero que está acostumbrado nos equipos que estuvo a xogar con tres centrais, e ao mellor no Madrid pois igual lle costa un pouco máis, ¿no? Con dos laterales largos, e que eso igual, pois bueno, en algún momento o tachen de defensivo, en la que os argumentos que emplean todos os adestradores é que unha defensa de 5 non ten por que ser nada defensiva, sin embargo non son partidario de eso. Si ti metes 5 atrás, para min sigue sendo defensivo, ¿no? Pero bueno, hai xente que opina o contrario. Entonces, esa vai a ser unha das experiencias que vai a ter o adestrador cando xogue no Bernabéu, seguro, sempre que non lle salga ben, claro. Falamos de cando Arsenio, a famosa defensa de 5, lle saleu fenomenal, entonces non hai problema ningún. O problema ven cando o equipo xogue na casa, por exemplo, non gañe. Entonces se llevan a meter co sistema, seguro, vamos. Remato, xa que estamos falando, empezamos o programa falando da selección española, enlazo, falábamos da continuidade de La Fuente, que para min, pues, evidentemente, eu o firmaría para máis aló do Mundial, pero independentemente, xa sabes como vai isto cos adestadores e máis nunha selección, que mellor se non van ben as cousas se empezará a cuestionar. A quen ves a medio plazo no futuro da selección española? Falábamos antes de Roberto Martínez, Xabi Alonso. Hai moita xente que reclama dende hai moitos anos o Guardiola, que por cuestións persoais do xogador parece como máis difícil. A quen ves aí na selección en un futuro a medio plazo? Eu falaba antes o que veía xa de candidato número 1 a Roberto, o adestrador de Portugal. Para mí sería un idóneo pola forma de levar o equipo, pero despois do resto, pois bueno, hai adestradores que están máis xóvenes. Eu, para mí, lle daría unha oportunidade a Unai Emery, pero o que pasa é que estes adestradores, me refiro que mezclan moito o tema político, e falo tamén de Guardiola e País Vasco, non teñen moito apego pola selección, e a veces pois non caen ben, ¿no? Entonces, pois bueno, pero para min un que me gustaría é Unai Emery. Pois bueno, hai outros adestradores que o que pasa que aquí españoles na liga de primer nivel, si vemos o Madrid estranxeiro, o Atlético de Madrid tamén, o Barcelona tamén, entonces esos equipos puntales, o Valencia, todos teñen adestradores, entonces, pues, bueno, é moi difícil a hora de elegir, porque, bueno, sí que é verdade que están en ligas estranxeiras. Outro que tampouco me gustaría sería Arteta. Arteta é o vexo un adestrador e con futuro xoven para levar a selección adiante. Pasa que aí parece que na selección como que tens que estar antes un pouco aí na propia federación, ¿no? Non quero dicir que vayan a poñer a Santidenia, pero sí que igual terías que empezar pola sub-21 ou tens que ter xa un caché moi contrastado para coller o primeiro equipo.
Neste caso, bueno, eu teño que decir e rompo unha lanza por de la Fuente porque estivo nas inferiores e agora está a facer ben, e o feito de que onte perderan pois non significa nada, porque creo que España, dices España no fútbol, e mete medo os rivais, así que a ver que pasa no Mundial. A semana que ven aínda falamos para rematar este sueño falando de fútbol e xa pois dar un merecido descanso a Fernando Blanco que ben o ten ganado. Falamos a semana que ven a ver como comezou ese mundialito. Fernando, moitísimas grazas. Pois moi ben, nada, sin problema, esperemos que lle vaya moi ben. Unha aperta, grazas. Unha aperta.